Os defuntos merecen festexos. Atrás a dor vai ficando, mentres se van destilando de licor e ouro, pingo a pingo, as lembranzas. Os vivos merecen bailar para a morte, entre flores e bolboretas, bágoas e saltóns de monte, pinga a pinga, licor e ouro, bailar laiando. Cos pés soterrados, cos pés soterrando os restos, pisando a terra sobor dos laios, cos ollos abertos e a brillar, pola luz que aínda vén e a brillar, co contacto da danza en cada pegada coa terra. Requín Atlántico. No. Estás cada vez melhor. Estás boa como o vinho. Sí, eh? Com boa idade. Pero quédanche. Sí. Non se corta. Non pasa nada. Non, ninguén morreu diso. Más joven, las dos cosas, sí. A veces. A veces. Ai, amigo. Parece sigue grabando. Sigue grabando, Eugenia, como se para, sabes, non? O que? Ah, pois nin idea. Pero podemos dicirlle cousas. Vamos dicirlle cousas. A César. A César. A César. Ya que está. A César. Hombre, ya que están grabando. Vamos a Alle ir, alle ir. Están grabando. Vou baixar así. Va por el cuaderno, va por el cuaderno. Va por el centro. Si aparece como para darlle a parar. No. Vou baixar de. Sí. Oh, queda un pouco aí, eh. Está aquí. ¡Lume! Bon, no meu poemario aínda non editado, Os Faros, un outro poema. Pronuncia a palabra definitiva, agora que sabes cada liña do meu poema, cada lance da miña historia. Agora que coñeces a entraña da miña consciencia, o pálpito dos meus afectos, só tes que nomearme. Expúlsame dos lugares nos que nunca estive convidado. A partir do momento no que coñecedes o meu estigma, apaga cada golpe de voz, cada segundo, renégame para me resucitar con cada dardo que me mata. Eu sou o anxo imperfeito que leva a marca dos lobos, sou a serpente na mesma porta do voso paraíso. Diz de min que non pertenzo á túa Arcadia. Queimo os camiños partillados, cegas fontes que me deran de beber, e condéname. Cala a boca, hostia. Non, un segundo. Contra o muro. Quen é que me puxo o muro perante os meus ollos? Quen lle puxo pedra, metal e pólvora ao horizonte do meu ollar? Apenas sei que os meus pasos cansados poden ser seguidos pelas balas. Apenas sei que na miña pel levo a historia de moitas derrotas e en cada canción do meu pobo habita aire ancestral. Se quixeres saber o meu nome, pregúntalle á terra que acolle os meus mortos. Un último para non cansar demais a xente. Vamos ver. Pepe. Os trazos do estigma. A cidade é un laberíntico bosque de formas que me observa. Non calculo os trazos fatais do tráxico estigma. O meu estigma ten trazos invisíveis. Mi forma variábel é unha ferida no meu rostro. Todos saben que o levo e ninguén o sabe descrever. De todas as pezas do meu mapa, cual é a máis impura? Cual é a máis infecta? Obrigado. O abrazo de Vergara, eh. Eso dixo, o abrazo de Vergara. O abrazo de Vergara é mi hostia. Eh? Ai, hai café. Hai café para quen queira. Pero vou alí a pedilo, non? Porque ás veces tiñamos Non hai, cafeteira, no. sabes, nenas? Este o vai facendo Bueno, logo, aínda estou con Bueno, penso que non fixeron de pota nada. Non, é que o ano Pero fixeron pasado outras veces, sí. Sí, outras veces había como xarras Ah, por non aquí. me fixei. Que eu me lembro de servir, por eso me lembro. Ah. Non, non preguntei se o ía a facer, tampouco. O café. Non, parece que non. A xente vai o pide a bola voou, rapaces. Así está moi ben. Está guai, está guai, está guai. Pero foi como guau, sabe? Está buenísimo. A mí no que chegou, porque estaba como para tomar. Foi como a miña cuñada, se non me chegaba. Si salira dali... Non protesto, é constatación da, sabes, digo, guau. Debe estar Está rico.